Aposta por unha vida saudable. Practica deporte todos os días. Robustecerás o corazón e o aparello circulatorio. Aumentarás a capacidade respiratoria. Tonificarás músculos, osos e articulacións. Practica deporte todos os días. Fortalecerás o teu sistema nervioso. Mellorarás a túa forma xeral. Axudaráche a facer amigos. Aposta por unha vida saudable. Fai 5 comidas ao día. Lembra! Almorzo. Ben! Parva. Ben! Xantar. Ben! Merenda. Ben! Cea. Ben! Non te saltes ningunha. Lembra, 5 dediños tes nunha man, 5 comidas para estar san. Aposta por unha vida saudable. Nos recreos, unha peza de froita. Iso é saúde e benestar. É un consello do Departamento de Educación Física.